Un amplísimo resumo do encontro de Balaídos, un encontro cun ambiente, por suposto, festivo, como corresponde a este tipo de derbis, e con Stoichkov saudando como un toureiro. Sí, porque él era o punto de mira de todas as cámaras, de todos os afeccionados, nunha tarde maravillosa en Balaídos, soleada, con moito ambiente, aí aperta entre os dous técnicos, entre Caparrós e Stoichkov, e o Celta que presentou este equipo. Pinto na portería, na defensa, Ángel, Tamas, Contreras e Placente, Pablo García por diante, Núñez, Nené, Canovio, Gustavo López e Vallano arriba. 5 xogadores, pero arriba 2 xogadores principalmente, Nené e Vallano. O Deportivo con o agardado Aguate na portería, na defensa o habitual nas últimas jornadas, Colochini, Lopo, Andrade, Capdevila, no centro do campo, Dúxer e Juan Rodríguez, na banda, Pablo Álvarez na dereita, esquerda Ricky, Iago como media punta e como dianteiro centro, Adrián. A principal novidade, Manolo, é que o Celta desaparecía dobre pivote. Sí, desaparecía dobre pivote e sobre todo outra novidade máis era a aposta por Nené de media punta, é dicir, desaparecía da banda dereita dos últimos partidos e poñíase de media punta. Eu penso que eso, bueno, dolle un poquinho máis de mobilidade ao Celta no medio campo. En esta alineación do Deportivo tamén hai que destacar que había moito de pensamento no encontro de Copa dos vindeiros xoves ante o Sevilla. Porque o partido, os xogadores que non eran moi habituais pois tiveron hoxe unha importancia bastante grande no encontro. O Celta que chegaba coas ausencias de Ubiña, de Leque, o Deportivo coas de Cristian, de Guzmán. Primeira metade, nos primeiros 15 minutos ningún dos dous equipos generou grandes oportunidades, pero foi un derbi aberto con ocasións nunha e noutra portería, e vimos un Celta que sobre todo buscou isto, o contragolpe. Cada vez que Pinto recollía a pelota, sacaba con rapidez. Sí, está claro que o Celta se en algo mellorou de partidos anteriores foi que quizás moveu a pelota con máis velocidade e con máis mobilidade, non? E a verdade é que cada vez que o Deportivo perdía a pelota no medio do campo, saía o Celta con moitísima velocidade. Ese gol, minuto 11 da primeira metade, ben anulado polo colexiado. Aí cando toca Nené a pelota está fora do campo. O colexiado Undiano Vallenco, primeira metade con bastantes trabazos. Esta era a ocasión anterior na que Capdevila pedía un agarrón na área do Celta. Era o testarazo de Juan Rodríguez e Capdevila pedía un agarrón de Placente. Primeira metade, como dicía, con moita batalla no centro do campo, trabada en algúns momentos e sobre todo con pequenas chispas de calidade cos dous equipos cara arriba. Ese un lanzamento lonxano de Ricky, despois de moitos partidos, volveu á banda esquerda. Sí, era unha oportunidade para él, dado que non está encontrando o seu sitio dianteiro, era unha oportunidade para él a esa banda esquerda, e a verdade é que, bueno, quizás non entrou tanto en xogo como era de esperar, non? Certo que non dá topado o seu sitio no Deportivo, e Caparrós tampouco lle dá coa posición axeitada para él, nada ten que ver co Ricky do Xetafe. Sí, bueno, eso, e ademais que esa falta de gol fixo crear dúbidas, pois fai que non este ahora mismo no seu mellor momento. E arriba a referencia do Celta, o brasileiro Vallano. Aí esa primeira pelota que controla, tiña diante dela Colochini antes de rematar. Preocupación na faciana de Joaquín Caparrós, porque comezaba no centro do campo a carburar o Celta. Comezaban os pequenos piques, que houbo varios no derbi, ese entre Lopo e Tamas. E vexan iso que comentábamos, o contragolpe, a saída con velocidade do Celta, unha falta que saca o Deportivo, Gustavo López, e aí aparecen 4 xogadores do Celta no ataque do Deportivo. 4 do Celta contra 5 do Deportivo. Remata Vallano e saca Colochini. Foi habitual na primeira metade esa velocidade do Celta. Sí, pero quizás ao Celta lle faltou un poquinho máis de cabeza nesas accións, é dicir, buscar a mellor opción. Neste caso, pois si se buscou aí a Vallano nese balón en profundidade, pero quizás era moito mellor un balón atrás que tirar a portería. Salvou máis goles hoxe Colochini baixo os paus que Aguate. Sí, non foi ese único, xa o veremos. Veremos outro espectacular, é un testarazo de Contreras. E unha curiosidade, dende o minuto 15, primeira metade do derbi, Bamogó estaba quecendo na banda. Falouse nas horas previas ao partido de que Stoichkov podía apostar por 2 dianteiros arriba, por Vallano e Bamogó. Xogou Vallano con Nené. Bamogó foi suplente, pero dende o minuto 15 esa foi a imaxe del, quecendo, mas que non entrou ata a segunda metade. O certo é que con 2 dianteiros, Manolo, o Fernando Vallano sentiuse moito máis cómodo
e tamén creceu un pouco a proyección de Nené en ataque. Sí, está claro que a min gostoume esa aposta, porque eu penso que Nené é un home, non é un home de banda. Penso que no sitio que máis pode rendir é aí de media punta por detrás de Vallano, porque Vallano sobre todo é un home que aguanta moi ben o balón e deixa as pelotas de cara. E outra acción máis do Celta era un córner do Deportivo, contragolpe, só que desta volta Gustavo López estaba moi só. Ben na primeira metade a orde defensiva do Deportivo tapando o Celta, as saídas do Celta foi o que buscou o equipo de Stoichkov nesa primeira metade. E poucas aproximacións do Deportivo no primeiro tempo, un Deportivo o que lle custou xenerar fútbol, non entrou demasiado en xogo Iago, tampouco arriba Adrián, e son unha das poucas aproximacións. Tivo que aparecer Pinto antes de Colochini. E quizáis unha das mellores oportunidades que tivo o Celta na primeira metade chega no minuto 32. Reparen na xogada, toca con velocidade o Celta no centro do campo, balón para a banda esquerda, recolle o argentino Placente, busca Gustavo López, este erga cabeza, o balón cara atrás e o remate de Nené. O certo é que o Celta na primeira metade tivo 4 ocasións boas, non marcou, e iso comezou a crear dúbidas, porque no comezo da segunda metade había ansiedade e certos asubíos nas bancadas. Home, está claro que o Celta era pois, con unha película a contrarreloj totalmente, non? É dicir, necesitaba poñerse por diante no marcador porque o público podía se impacientar e de feito impacientouse, non? Está claro que o gol non chegaba e iso fai que se creen dúbidas e que aparezca a ansiedade que apareceu durante tantos partidos nesta temporada, non? Unha mostra das dificultades do Deportivo no ataque, sae ben coa pelota, pero logo falla na definición. O centro era de Pablo Álvarez, que era unha das sorpresas, foi titular na banda dereita durante todo o encontro, correxindo posicións. O técnico do Celta estrea con victoria en Balaídos, e a segunda victoria esta temporada en Balaídos, unha ante o Valencia e outra ante o Deportivo. Deportivo a máis que nos dous últimos derbis en Balaídos vencera e con goleadas, aquel 0-5 no ano do descenso do Celta e o 0-3 da temporada pasada. No Camp Nou descanso, Barcelona 0, Mallorca 0. Os Baleares cerraron un penalti a media hora de xogo. Outro testarazo a saída dun córner, este máis frouxo de Contreras. Desanchaca o Deportivo, recupera o Celta, perdía con moita facilidade a pelota o Deportivo, máis preocupado de defender que de atacar na primeira metade, e o Celta con pequenos toques de brega, con impulsos cara arriba, creando oportunidades, pero fallaba arriba na definición. O pase era de Núñez a Vallano. En este momento, minuto 35, primeira metade en Balaídos, chegan dúas das grandes oportunidades do Celta. Primeiro esa, perigoso, centro chut de Gustavo López, e despois a máis clara que chega no minuto 36. Reparen na xogada porque son tan protagonistas os defensas do Deportivo como os xogadores do Celta que rematan, que son Canovio e Tamas. Aí Canovio e aí Tamas. Primeiro saca Capdevila e despois Colochini. Era unha versión do Celta habitual nas últimas jornadas, esa de crear ocasións e non marcar, e ocasións tan claras como esta. Sí, a verdade é que te digo, o Celta xogou bastante ben a ataque, buscando as bandas, buscando a profundidade, encontrouse con oportunidades máis claras, pero cando un equipo non ten suerte de cara a gol, pois parece que a portería encolle, en este caso para o Celta non só encollía, senón que había moitos xogadores debaixo dela. Iso te iba a decir, non é que encolla a portería, que había 4 xogadores baixo a liña de gol. Capdevila, Lopo, Colochini sacando a pelota, outra ocasión máis, ese centro de Gustavo López. Chegaba a peitear esa pelota Vallano, e outra parada máis desas de balonmán de Dudú Aguate. Besan. Aí chegou a tocar primeiro o dianteiro do Celta, despois o porteiro. Eran minutos nos que o Celta, últimos 20 minutos da primeira metade, metía atrás o Deportivo, acosaba o Celta, tocaba a pelota, un Celta con moitos xogadores zurdos no centro do campo, Pablo García, Canovio, Gustavo López, Nené. Volvía despois de cumprir a sanción Pablo García, era titular. E desde logo que xogou cunha velocidade máis que en encontros anteriores, e desde logo
con 4 velocidades máis que o pasado domingo en Huelva. Sí, porque un dos grandes sacrificados foi Irinei, que comezou como suplente, despois aparecería na segunda metade. E un dos momentos Stoichkov, minuto 42, primeira metade, o colexiado sacalle cartón amarelo a Gustavo López. Primeiro asistente sinalaba saque de banda pro Celta, como a acción continuaba. Gustavo López foi duro, fixolle unha falta a Iago. A Stoichkov non lle gustou ese cartón e deulle un pequeno agarimo a Undiano Mayenko. Foi o técnico búlgaro do Celta a falar co colexiado e a Loumiños. Stoichkov, que comentaba na súa biografía que durante a súa etapa no Barcelona se fixo amigo dos Linieres pola forma de xogar do Barcelona, pois seguía mantendo a súa amizade con eles. Digamos que en ningún momento lle protestou os colexiados, simplemente nesa acción. O Celta seguía no ataque, buscando as bandas, banda dereita, banda esquerda, presenza de Nené moi activo, e o centro a córner. O colexiado sacou na primeira metade 3 cartóns, unha a Colochini, outro a Gustavo López e outro a Dúser no minuto 45 por unha das faltas máis duras que houve no derbi. Unha pelota arriba do Celta, o balón morto, e aí duro o argentino, outro dos que volvían o equipo titular do Deportivo. Controlou ben o colexiado na primeira metade o derbi. Na segunda metade houve máis tensión. A entrada é durísima, pero a representación teatral aí de Nené estivo a piques de sair do campo dando voltas. Aí o diálogo do brasileiro, do argentino. E aí con esa acción pois remataba a primeira metade, o guión da primeira metade en Balaídos, unha falta que sacaba o Celta sen ningún tipo de perigo. E vexan como marcha de Balaídos no tempo de descanso Stoichkov, moi amolado, non sei se co xogo do equipo, coas ocasións que marrou o equipo, pero era un técnico que marchaba enfadado. Sí, eu penso que nese momento Stoichkov estaba pensando en todas as ecuacións erradas da primeira parte, que a verdade é que un equipo que necesita a victoria é importantísimo. E na segunda metade non estaba Sergio no campo, que é habitual que Caparrós no tempo de descanso retira a Sergio, mete a Verdú, entrou Verdú por Iago, pero nos primeiros minutos besan, o Celta sae desorientado, non só no ataque senón atrás, sae con dúbidas, algo descentrado, e son minutos nos que o Deportivo comeza a crear perigo e a inquedar a portería de Pintún para de exemplos, ese contragolpe de Núñez, pero besan tamén esta xogada, unha xogada que vai recuperar o Celta e despois ten moitas dificultades para sacar a pelota, e non só dificultades, senón que incluso comete erros habituais que esta temporada acaba pagándoos moi caros, porque os primeiros 5-6 minutos do Celta foron moi malos, desorientado o equipo. Sí, o equipo a verdade é que non saeu metido no partido, quizás anteriores resultados pesaban moito na mente dos xogadores, só quedaban 45 minutos e iso todo pois no vestuario, no descanso, ti comes esta cabeza pensando eso, non? E ademais eu penso que o Celta fixo un traballo de desgaste moi grande na primeira parte, facía calor abaixo e penso que físicamente tamén notou o Celta, non? E na segunda metade foi cara arriba o Deportivo nos primeiros minutos e comezou a crear oportunidades, algunha clara, e o primeiro en tirar a portería mellor do Deportivo, minuto 4, ese lanzamento de Verdú. Sí, unha vez máis, o Depor mellora cando entra Verdú no campo, nas segundas partes sobre todo, é un xogador que lle dá moita máis profundidade, máis toque de balón e fai medrar este Deportivo, non? Verdú, que era o sustituto de Iago, era a primeira vez que Iago pisaba Balaídos, nunca xogara no campo do Celta, saída do córner, outra ocasión máis de Verdú. Eran os mellores minutos do equipo de Joaquín Caparrós, os minutos de desconcerto, a pásara que tiña o equipo de Stoichkov, que malia ter a posesión da pelota en algún momento pois seguía fallando arriba. Besan a xogada, recolle Nené, dobra pola banda Núñez, e o centro de Núñez malo.
É curioso porque o Celta foi bastante mellor no primeiro tempo, pero acabou gañando no segundo. Sí, esas son as cousas que ten o fútbol, é dicir, ás veces o que perdona o casi os acaba perdendo e outras veces cando máis tocado te encontras no partido encontraste con un gol que ao fin a postre foi o que valeu, non? A verdade é que cando marcou o Celta estaban bastante tocados. Incluso o gol do Celta non foi das mellores ocasións que tivo, porque foi unha pelota rexeitada que logo veremos fora da área e acabou en gol. O Deportivo insistindo nos primeiros 10 minutos da segunda metade en Balaídos. Depois faría varias variacións ao longo da segunda metade Caparrós no equipo. Arriba seguía como referencia Adrián, movía a pelota a Verdú, abría o xogo, Riqui na banda esquerda. O centro é de Riqui e non chega esa pelota Adrián. Aí ata o minuto 10. A partir de aí algo muda no Celta, comeza a ser unha versión do Celta máis semellante á da primeira metade, comeza a ter a posesión da pelota, o Deportivo baixa un pouco o pé do acelerador e o derbi comeza a estar unha vez máis aberto con ocasións nunha e noutra portería. Nené en curto, Vallano, aparece tamén Gustavo López e o tiro do argentino. Certo é que en algúns momentos o Celta insistiu moito polo centro, con Vallano polo centro. Sí, bueno, veuse moito que Vallano viña a recibir eses balóns e sobre todo a deixar de cara para as entradas de Canovio e de Nené. E sobre todo, a mí o que me gustou deste Celta foi que as caídas a banda de Nené e de Vallano, que eso sobre todo descongestiona moito o xogo do equipo en ataque. Sí, é que a diferencia de outros partidos, cando Vallano collía o balón tiña algún xogador por diante del. E, sin embargo, noutros encontros recibía o balón e tiña que agardar o apoio de xogadores de tiña que facer moito máis traballo. Sí, esa era unha das grandes diferenzas, porque o seu centro do campo estaba sempre moi preto do brasileiro. Aí o teñen pelota para Vallano, recupera o Deportivo e busca contra o conxunto de Caparrós, unha das poucas veces na que o Deportivo busca o contragolpe no derbi, pero con dificultades. Aparece Pablo García, era o minuto 11, segunda metade en Balaídos. E a resposta, maior claridade no contragolpe do Celta. Guía Nené, no centro busca Vallano e sensacional o lanzamento do brasileiro. O tiro foi selle fora, minuto 11, segunda metade. Era unha das mellores oportunidades que tiña o Celta no comezo da segunda metade. Aí o contragolpe, Nené para Vallano. E un minuto despois, o primeiro cartón da segunda metade, cartón que vai ter consecuencias, porque o cartón é para Pablo García. Por esa falta, cartón para o uruguayo, e Pablo García non vai poder xogar o seguinte partido do Celta, que será contra o Zaragoza. Pablo García xoga un partido e descansa outro. Sí. Recupera o Viña Stoikov, pero non vai poder xogar co uruguayo. Esa é a falta, a Riqui. E despois chegamos á xogada determinante do derbi, porque é a xogada do gol. Unha pelota que o Deportivo mete cara arriba, recupera o Celta, era o minuto 15, segunda metade, co balón sae Tamas, recolle Nené, Núñez pide penalti de Xorxe Andrade, hai un tímido empurrón aí do portugués, as protestas de Núñez, o colexiado que di que non. E mentres Stoikov pedía algunha valoración no banco, o Celta saca con rapidez o córner e aí aparece o gol de Vallano. Un 10º gol esta temporada de Vallano. Os xogadores do Deportivo pedían fora de xogo, pero vamos ver na repetición que non existe. Hai alguén que se despista e tarda en sair. Daba a sensación que quedaba Andrade descolgado. Un erro defensivo na saída dos xogadores do Deportivo. E o gol do Celta, minuto 15, gol de Vallano, un 10º esta temporada na Liga, e a ledicia enorme do brasileiro, o máximo goleador do Celta. Non era unha das mellores oportunidades que tiña o equipo de Stoikov, pero marcaba aí nese lanzamento de Gustavo López. Ímolo ver agora como non existe o fora de xogo de Vallano. Lesan a Vallano e quen está fora da área pequena, e aí estaba Dudu Aguate e un xogador do Deportivo. A ledicia do técnico búlgaro e a celebración tamén curiosa de Vallano. Non sei se facía referencia
algunha desas polémicas da súa non fichase polo Deportivo, de que se tiña un Seonllo mal, pero certo é que bicou o Seonllo. Parece claro que sí. E despois levaba o dedo cara arriba. E pensan na parte inferior da imaxe a Caparrós, desesperado por esa falta. Hai que decir, despois nos explicará Vallano, si temos unha entrevista con Vallano, aínda que nos intentamos adiantar un pouco o que pensa él, pero claro. él non lo vai a decir despois. Era evidente o segundo troco de Caparrós. Bueno, había que revolucionar o derbi e o mellor xogador podía ser Stoyanov, que entraba por Pablo Álvarez. Sí, neses momentos Caparrós buscaba, pois eso, algo máis de profundidade por banda dereita, porque Pablo Álvarez non está todavía no seu mellor momento de forma. Quería sobre todo pois velocidade por esa banda dereita. E con 20 segundos no campo, o uruguayo toca a pelota e mete un par de centros. Ese volve a pelota cara a él, e estoutro, ese máis perigoso, con Veleno. Tan só levaba 20 segundos no campo Stoyanov. Tamén quería refrescar o técnico do Celta o centro do campo, e o troco do Celta, marcha de Pablo García e a presenza de Linei. Aparte de evitar quedarse con 10, que tratándose de Pablo García, que tiña un cartón amarelo, que dicíamos que non pode xogar na seguinte xornada contra o Zaragoza, e outro que tampouco vai poder xogar na seguinte xornada contra o Zaragoza é un central, Contreras, por outro cartón amarelo, ese que viu no minuto 19. Esa falta que sinala o colexiado, cartón pro chileno. Recuperará Stoichkov a un central e a un mediocentro, a Lequi e a Ubiña, e perde a outro, a Contreras e a Pablo García. E despois esta acción, falta do Deportivo, estrategia moi extraña, porque pasa Verdú e lanza pero coa dereita Ricky. O tiro foise de arriba a Ricky, xa non marca coa esquerda esta temporada. Había que ver a faciana de Caparrós seguro nese momento, que desaproveitar unha acción desas de estrategia dese xeito. Máis trocos do Deportivo, este chegaba no minuto 22, segunda metade do derbi. Marcha Dusher, entra un xogador que foi perigoso na súa presenza, Taborda, porque tivo algunha ocasión boa. Sí, home, co resultado en contra que tiña o Depor nese momento, pois está claro que opcións de falta si vas a ter, opcións de estrategia, e un home como Taborda pois sempre pode ser perigoso por arriba. Non intimidara moito no encontro da primeira volta, lembramos aqueles enfrontamentos con Pinto. E no Celta levaba dende o minuto 15 da primeira metade que cende na banda, vamos go, entrou no 24 e besan a Stoichkov, dicíndolle moi ben a Gustavo López, o troco, vamos go por Gustavo López, exercendo aí de motivador Stoichkov, cada xogador que saía, aperta e felicitando. Sí, está claro que Stoichkov como xogador sempre tivo un carácter moi fuerte, unha personalidade moi grande, estou seguro que como entrenador tamén a ten. Agora, o que ten que el é saber e a transmitir ao vestuario, ¿no? Digamos que o primeiro efecto conseguiu, no que era conseguir unha victoria canto antes, para rachar a dinámica negativa de resultados na que estaba metido o Celta, vencer en Balaídos, que é sempre importante, porque a Balaídos teñen que chegar equipos como Levante, que son rivais directos, e a partir de agora, a ver que pasa. O Deportivo que ia cara arriba, sen demasiada fe, sen crear ocasións claras, o centro de Verdú, o mellor do Deportivo chega quizáis nos últimos 10 minutos, cando o partido ia esgotándose e necesitaban purrar para intentar empatar o encontro. No minuto 30 da segunda metade, marcha Núñez, entra Jorge, San Caparrós, enfadando, pedindo máis entrega, máis loita. E se falamos de loita, quizáis o único pique que houbo no derbi chegou a partir do minuto 32 entre Lopo e Nené. O colexiado sacalle cartón amarelo a Lopo. Este protesta, di que non hai falta e vaillo dicir a Nené. E por aí aparece tamén Stoyanov e comezan varios empurróns. É que Nené, desde onde lle fai a falta Lopo a donde acaba caendo, pois hai 20 metros de distancia. E que ademais agora veremos na repetición e parece que Lopo non o toca. Sí. Por iso se enfada tanto, claro, lógicamente. Aí está. Salta Nené por riba. Sí, salta Nené
E víamos que nada máis caer Nené, o primeiro que mira para o árbitro a ver se le sacou cartón amarelo a Lopo. Pois vexan, segue o diálogo Lopo, Nené. O colexiado sacou a falta, sacoulle cartón amarelo a Lopo. Pois ben, o Celta saca a falta, a pelota queda na área está Nené que vai recoller e moi preto de Nené Lopo, que lle fai así, Nené cae e Lopo volve a encararse co brasileiro. Que sería dun derbi sen estes piques, non? Sí, que sería dos partidos sin árbitros, non? Para poder debatir e que sería do fútbol sin estes piques, non? Eu creo que, bueno, é todo espectáculo. Pero se os houbo onte no encontro de veteranos, que non vai haber xogándose 3 puntos decisivos. Hai unha pelota perigosa na área, un mal control de Bamogó. E vemos a última acción entre Lopo e Nené. Aí outra vez máis, apenas hai contacto. E o pique entre os dous xogadores. Era un momento no que o derbi estaba aberto. Besan no ataque do Celta 4 xogadores, tan só había 3 defendendo do Deportivo. O Deportivo comezaba a arriscar, pero o Celta tiña velocidade neses momentos e creaba ocasións. Balón para Bamogó, dubida o francés, despois péchase demasiado e ante el Xorxe Andrade. Era só o minuto 36 da segunda metade. E a saída do córner, pelota colgada, e aí ten que meter o puño Dudu Aguate. Digamos que o guión seguía no derbi. O Celta neses momentos tendo maior posesión da pelota, buscando máis a portería, pero eran momentos onde lle faltaba definición arriba ao Celta, onde as ocasións tampouco eran demasiado claras. Aí o recolle Vallano, dubida, Andrade aparece ante ele, despois a xogada remata con ese centro de Jorge. Si este era un momento en que o Celta daba a impresión de que podía matar o partido, en estes momentos todos pensábamos en que o Deportivo iba a ter algunha, como así foi ao final, non? E vexamos se ativo Deportivo, porque era o guión de outros encontros de Liga. O Celta non mata e o rival comeza a ter oportunidades. Unha pelota que perde o Celta no centro do campo, que recupera o Deportivo, que centra, que arriba está Taborda e o paradón de Pinto, aínda que o colexiado anulou a xogada. Eu aquí non soubo moi ben o que sinalara. Despois de ver a repetición, é que non se ve. No, é que fora de xogo non existe. No, o que pasa é que el tiña o brazo erguido como sinalando fora de xogo, pero o árbitro escoítase despois do primeiro remate de Taborda. Ela subía cando veo asistente co bandeirín erguido. Pero desde logo fora de xogo. No, fora de xogo non existía porque se vía aí. Quizáis man de Taborda. No, desde logo eu non sei todavía o que pitou aí o árbitro. De todas formas a parada de Pinto foi impresionante. Sí, espectacular. Estábamos no minuto 40, segunda metade, minuto 40, e a partir de aí sufrimento pro celtismo, porque o Deportivo comeza a ter a pelota, pero tamén é certo que o Celta recupera balóns e o Celta vive do contragolpe, e no contragolpe tamén fallou ocasións claras como esta, ata 5 xogadores do Celta na xogada, 3 do Deportivo, e fallaba no pase Jorge. Outro exemplo, unha xogada do Deportivo, unha falta que vai sacar Stoyanov, e o Celta que recorre unha vez máis o contragolpe. Era o Deportivo metido cara arriba, arriscando, subindo os centrais, descuidando a defensa, e o Celta buscando a contra. Saen con velocidade Bamogó, mete a pelota no campo do Celta Deportivo, o detalle aí enorme de calidade de Vallano, a apertura para a banda esquerda e o centro que busca Nené a Bamogó. Era boa intención, pero aí ven Dudu Aguate. E ante tanto sufrimento do Celta nos últimos minutos, chegamos ao 91 de partido, 91 de derbi. Ten a pelota do Deportivo e ocasión entre Taborda e Adrián. O Celta xa metido atrás. O centro é de Capdevila, toca Taborda e Adrián non chega aí. Ocasión esta que chegaba no minuto 91, 46 da segunda metade. Ese testarazo de Taborda e Adrián que se estira pero non chega. Claro que o Celta tivo 2 minutos despois outra tamén moi clara en contragolpe, porque ataca o Deportivo. O Celta vai recuperar a pelota e na contra xenera perigo o equipo de Stoikov.
Aí recolle Verdú, ergue a cabeza, quere centrar, recupera o Celta, atrás non ten xogadores o Deportivo, e vexan ata 3 do Celta na saída. Bamogó, ten que aparecer no cruce Andrade, e ante Aguace, dubida Memé, e o lanzamento de Vallano saca o Colochini. Era a terceira pelota que sacaba Colochini baixo paus. O certo é que nos últimos minutos foi fermoso o derbi, un pouco porque se rachou e porque había ocasións nunha e noutra portería. Sí, estaba o partido moi aberto, coa pelota indo dunha área para outra, e a verdade é que o partido foi emocionante, sobre todo na recta final e con moitas ocasións de gol. E ao final, pois, quen máis merecía os puntos, que era o Celta, conseguiu a victoria pola mínima, por 1-0, a ledicia do novo técnico, e segunda victoria esta temporada en Balaídos.